non é a primeira vez que me presento, xa presenteme por 2 veces consecutivas. Bueno, esta vez pediu-me que presentara de novo, ainda que penso que debería presentarse outro candidato, bueno, para cambiar un pouquinho a cara, non? Para que miren que vamos renovando. Pero bueno, non importa, presento-me de novo. En este instante, en Nigrán, pois, está o que estaba funcionando o Partido Socialista, está co BNG, hai unha escisión entre eles, bueno, agora parece ser que o PSOE levase moi ben co PP, estupendo, e, bueno, pois agora o que vai se presentar tamén parece ser que a escisión do BNG pode ser que se presente por outro lado, con outras siglas, e nós tamén nos vamos a presentar, por suposto, como unha forza de izquierda que somos real. Entonces vamos a traballar en conseguir facer unha forza aí, sacar a luz moitos asuntos que de logo están bastante amañados. Con esa forza que va a izquierda, pois intentaremos chegar a intentar entrar no Concello a ver o que hai, o que se coce aí dentro, esa se mirará, esa se falará, a ver que pasa. Gracias.